Dirdes esta rolda de prensa do BNG, a primeira de Paco e miña desde que iniciou o mandato. Ben, esta rolda de prensa, como veríades, bueno, ven a conto, non, de que nos presentan unha serie de iniciativas para reclamar que a Casa Cornide volva a patrimonio público. Desde o BNG consideramos que os mesmos motivos que levan a Avogacía do Estado a denunciar a fraude pola, entre comillas, adquisición do Pazo de Meirás, que realmente foi un espolio, teñen que empurrarnos ás administracións públicas a que se exixa, a que se devolva e se denuncie a adquisición tamén, entre comillas, da Casa Cornide, non? E a denunciar ese algo que entendemos nós que foi unha poxa amañada deste inmóvil, que era público ata 1962, non? Do mesmo xeito que a fraude do espolio do Pazo de Meirás se debulla en un pazo, un caudillo, un espolio, non? Ese traballo de investigación de Carlos Babío e Manuel Lorenzo, tamén nese mesmo traballo de investigación esbózase como se orquestrou por parte do franquismo unha falsa poxa para encubrir o que foi un agasallo directo, non, das administracións públicas o Franco, non? A Franco e a súa muller, non? Un espolio, tamén neste caso dun ben público, que nese caso estaba en mans do Concello, non? Nese mesmo libro se relata, non, como houve unha permuta primeiro entre o Concello da Coruña, o Ministerio de Educación e o Ministerio de Facenda, logo houve unha poxa amañada onde participou o subsecretario do movemento na Coruña e tamén o Pedro Barrio de la Maza, que finalmente lle cedería o Pazo ou nunha suposta venda á familia Franco, non? Desde o BNG saudamos e celebramos a iniciativa da Avogacía do Estado para reclamar xudicialmente o Pazo, mas cremos que é mérito conxunto de todos os actores que demandaban esta devolución, os colectivos de recuperación de memoria histórica, a Deputación, os 19 de Meirás, investigadores como Carlos Babío e Manuel Lorenzo e toda unha serie de actores, non, e de persoas que reclamaban esta devolución. Do mesmo xeito, tamén se leva demandando históricamente esa devolución da Casa Cornide por parte de múltiples tamén actores sociais, non? E colectivos sociais. Polo tanto, consideramos que a Casa Cornide debe levar unha vía semellante a do Pazo de Meirás, non? E creemos que finalmente ten que rematar en mans públicas de onde nunca debeu sair, non? E para iso, pois iso, desde o BNG temos unha serie de iniciativas que imos presentar en vindeiras datas, das que vai dar conta Francisco Jorquera, que é o voceiro do BNG aquí no Concello da Coruña. Ben, bo día, grazas pola vosa presenza. Permitideme que comece enfatizando o que xa acaba de decir Avia. A nosa satisfacción polo anuncio da Avogacía do Estado de iniciar accións legais para recuperar o Pazo de Meirás, algo que non teria sido posible, como xa temos manifestado, ven de manifestar agora tamén Avia, sen a loita do pobo galego, sen o traballo de investigadores como Carlos Babío, Manuel Pérez Lorenzo, recollido no libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, editado pola Fundación Galiza Sempre, que teño a honra de presidir, sen o traballo da Deputación da Coruña, da Xunta pola devolución do Pazo de Meirás, dos activistas coñecidos como os 19 de Meirás, sen todas as persoas que traballan no eido da recuperación da memoria histórica e da memoria democrática. Pero o espolio dos Franco non se reduce ao Pazo de Meirás. Aquí na Coruña temos un exemplo ben sangrante, ben escandaloso dese espolio, que é a Casa Cornide, unha casa emblemática. Nese solar, como sabedes, naceu o ilustrado coruñés José Cornide. Ese edificio albergou a comenzos do século XIX
o Concello da Coruña. Estamos falando dun caso aínda máis claro, se cabe, que o do Pazo de Meirás, porque estamos a falar dun edificio que era de titularidade pública, non era de titularidade privada como era o caso do Pazo de Meirás, por moito de que existan probas de que foi adquirido con fondos públicos, que foi entregado aos Franco nunha operación de compravenda fraudulenta e que se fixo un uso público dese pazo, porque actuou a todos os efectos como residencia do xefe de Estado. Ese é o caso do Pazo de Meirás, pero no caso da Casa Cornide non hai ninguna dúbida de que estamos a falar dun edificio público. Dun edificio público que, a través dunha operación fraudulenta, dun sistema de permutas para que un edificio que pasara o Estado, pasara ao Ministerio de Educación, fose devolto a través dun sistema de permutas ao Concello da Coruña para que este organizase unha poxa fraudulenta, acabase en mans de Pedro Barrié de la Maza e este o cedese gratuitamente os Franco. Estamos a falar, por tanto, dunha operación fraudulenta para desposeer o pobo da Coruña dun edificio público e entregarlo aos Franco. E, se me permitides, non hai nada que o ilustre mellor que a propia carta enviada por Ricardo Catoira, secretario persoal de Franco, o señor Juan Sánchez Cortés y Dávila, subsecretario do Ministerio de Facenda naquel momento. Permitídeme que vos lea estes parágrafos textualmente, porque creo que falan por sí sós. Mi querido amigo, tengo el gusto de comunicarte que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba su excelencia. Hoy también se reúne el pleno por este concello para adjudicarla a un particular y este venderla a la señora. Así se lo hemos explicado a su excelencia por ser la mejor fórmula, ya que de esta forma no se hace una adjudicación directa de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. Los señores están encantados porque han logrado el deseo de poder tener una casa en La Coruña, para que cuando tenga que desplazarse la señora, por Carmen Polo de Franco, no haya necesidad de abrir el Pazo de Meirás, que tantas molestias origina por lo grande que es esta residencia y el número de criados y servidores que necesita. Todo esto se debe a la preocupación que has tenido de preocuparte de resolver personalmente el expediente, y así se lo hice ver tanto al caudillo como a la señora, que están muy agradecidos a tu gestión por los años que se llevaba para resolverse y no tenía fin. Bueno, creo que a poucas palabras, bo entendedor, basta a propia carta remitida polo secretario personal dos Franco, o subsecretario do Ministerio de Facenda, revela as claras de que estamos falando dunha operación total e absolutamente fraudulenta para satisfacer o antollo da señora Carmen Polo de Franco, que quería unha casa en pleno centro da Coruña para que cada vez que viñese a Galiza non ter que abrir o Pazo de Meirás. Por lo tanto, a nós non nos cabe dúbida de que estamos ante un exemplo máis da corrupción sistemática dos Franco, do espolio sistemático practicado polos Franco. En ese sentido, vamos instar o Concello da Coruña a interpoñer unha demanda xudicial para recuperar para todos os coruñeses e coruñesas a Casa Cornide. Quero lembrarvos que no anterior mandato o BNG xa presentara dúas mocións ao respecto, e en virtude diso acordarse comisionar o Consello da Memoria Democrática para a elaboración dun estudo xurídico. Por lo tanto, vamos urxir a que este estudo xurídico se conclúa e se inicien os pasos legais que se deriven do mesmo. En ese sentido, anúnciovos que no primeiro pleno ordinario que celebre esta corporación, o BNG vai presentar unha iniciativa a este respecto, instando o Concello da Coruña a emprender accións legais para que nos sexa restituído o que de todos o que nos foi roubado a Casa Cornide. Pola miña banda, nada máis. Se tedes algunha pregunta que facer, pois, como sempre, responderemos gustos. Correspondería, por lo tanto, ao Concello da Coruña neste caso, como propietario que era, presentar esa demanda. Sí, dende o noso punto de vista teñen legitimidade para actuar tanto o Concello da Coruña como o Estado, porque houve aí un sistema de permutas fraudulentas. Primeiro foi cedido por parte do Concello ao Estado, en particular o Ministerio de Educación, coa idea de facer aí un conservatorio,
Pero logo, ante o desexo dos Franco de adquirir esa casa, e para evitar que fose unha transferencia directa dun ben do Estado aos Franco, se permutou de novo a cambio de outros terreos ese edificio co Concello da Coruña, volveu a mans do Concello da Coruña para que o Concello da Coruña fixese esa poxa fraudulenta a medida de Pedro Barrié de la Maza, para que se fixese Pedro Barrié de la Maza con ese edificio, e este inmediatamente o cedese gratuitamente aos Franco. Incluso na poxa se establecía que o comprador non podía facer que o edificio cambiase de titularidade en 10 anos, pero inmediatamente o Pleno da Coruña modificou esa condición para que pudese cederse de inmediato aos Franco. Eso está nas actas dos plenos. Todo eso está documentado, sí. todo eso ademais está recollido no extraordinario traballo feito por Carlos Bavío e Manuel Pérez Lorenzo, que ademais serviu de base para o informe xurídico elaborado polo Parlamento Galego e que motivou un pronunciamento unánime do Parlamento Galego para restituir o Pazo de Meiras ao pobo galego, e serviu de base tamén para as accións legais que vai a emprender agora a Avogacía do Estado. Creemos que hai documentación e probas suficientes tamén no que afecta a Casa Cornide, e creemos que teñen legitimidade xurídica para actuar tanto o Concello da Coruña como a Avogacía do Estado. Pero en calquer caso, somos concelleiros do Concello da Coruña e, polo tanto, en primeira instancia o que imos exixir é que ao Concello da Coruña que actúe. Se actúa a maiores tamén a Avogacía do Estado, parecerános estupendo.